O Deportivo seguirá adiante na Copa Galiza de Fútbol logo de eliminar o Racing nas quendas de penalti. Chegouse a elas despois dun partido con escaso espectáculo e contadas ocasións de gol. Os dous únicos tantos foron anulados polo xuíz de liña. O primeiro de Taborda no minuto 27. Pouco despois, na mesma área, Barragán reclamou penalti nunha disputa de balón con Iván Romero. E antes do descanso, no minuto 33, o outro gol anulado. O frustrado esta vez foi Repi, que marcara ao recoller un rexeite de Munúa. O porteiro do Deportivo resultou ser xogador decisivo. Tras o descanso evitou que o Racing marcara na mellor ocasión do partido. Detivo o disparo de Cohen. Un encontro que os adestradores empregaron para darlles minutos os menos habituais. A afección da Malata despediu con aplausos a Paco Corredoira e despois tamén a Valerón. Os dous buscan a posta a punto tras as súas respectivas lesións. No tempo engadido, Bodipo puido pechar a noite, impediulle Rubén Martínez. Co empate a 0 nas quendas de penalti resolveu Munúa. O porteiro uruguaio detivo os lanzamentos de Portilla e Chema Mato. Nas semifinais da Copa Galiza, o Negreira agarda o Deportivo despois de eliminar o Lugo.